Benvidos a Santiago Si. Dío convidado de hoxe que escribe porque dende pequeno lle gustaba imaginar historias. É o certo que ten unha mente pródiga porque o que leva inventado. Señor Perozo, benvido. Hola, moi boas. Perdiche la conta xa da cantidade de libros que escribiches. Outro día dixeronme que teño 83 títulos publicados. Eu, a verdade é que non me lembro de todos os títulos, bueno, casi de ningún e tal. Pero é certo que eu de pequeno, cando vou aos centros escolares e me preguntan os rapaces, bueno, vostede por que escribe? Pois mira, eu cando era pequeno quería ser trapecista, payaso de circo, astronauta, monxe, hubo unha época que quería ser monxe. Eu quería ser moitos persoaxes, ter moitas profesións e tal. Hasta que un día de pronto dime de conta que eu podía ser todos esos persoaxes escribindo as súas historias. E escribín un conto, debeu ser o meu primeiro conto, e o meu profesor, cando leo, díxome, oi, isto está moi ben, é un conto e tal, e eu dixe, no, eso é unha mentira, porque ademais eu tiña fama de ser un rapaz moi mentireiro, estaba sempre inventando cosas. Eu creo, claro, que é unha cosa que non sei se se nace ou non, pero penso que sí, que a creatividade é algo que ven contigo e eu tive a sorte de poderla cultivar. Tamén podría ser actor, o mellor. Bueno, es que eu estudiei arte dramático. Claro, despois tamén tiveches moito contacto co mundo audiovisual durante moitos anos, co cal... Sí, pero vamos, eu cando fun a estudiar arte dramático. Cando... Sí, o primeiro que... Eu o primeiro que estudiei, non rematei arte dramático, porque cando estaba ali, dime de conta que ia ser un actor malísimo, pésimo, que eu que quería ser autor de teatro e mesmo director de teatro. E, bueno, dirixín algunha obra de teatro, escribín algunha obra de teatro que se estrenaron, pero dime conta que iba a ser un... E de pronto apareceu a televisión, apareceu a radio e a televisión. Na radio fixen teatro radiofónico, e bueno, e algún serial, pequeno serial tamén escribín. Bueno, pues por aí foi o camiño e a inventiva. O sea, en realidade eu que quería era crear historias ao marxen de que eu pudiera realizarlas como libro, como guión de televisión ou como película. A mí o que me gusta de vostede é que é un home absolutamente libre. Ou esa sensación que eu teño. Porque vostede é capaz de ter traballado para nenos, para adolescentes, que é moi complicado, digo na faceta literaria, para adultos, facer ensaio, adicarse á política, adicarse á televisión, e seguir movéndose con absoluta liberdade, porque hai xente que paga uns prezos, pero xa non digo precio pola política, xente que, se faz literatura infantil, non che van deixar traballar máis que facendo literatura infantil ou vai che costar moito dar o salto. Pode ser. Eu fui un pionero de alguna maneira tamén da literatura infantil en Galicia. A min a literatura infantil interesoume moito dende moi pequeno, dende moi novo. De feito, hai un libriño meu que estaba publicado en Galaxia e que logo se reeditou, me parece que en Irindo, que se chamaba O senso do nariz, que o escribira con 10 ou 12 anos. E publicache despois? E publiqueino moito despois porque o atopei nunha libreta do colexio, de tal. Atopeino e sempre que ben está isto, non? E prácticamente non lle fixen nada porque estaba moi ben feito e publiqueino. Eu sempre con a literatura infantil e tal, pero logo tamén hubo outras facetas da literatura, que é, por exemplo, o erotismo, que me interesou moitísimo, e eu me tomei sempre a liberdade de escribir o que a mí me apetecía. É dicir, eu creo que eu non son un autor, digamos, ríxido, non son un autor que esté pendiente de lo que le poda interesar ou non interesar la moda ou en cada momento, sino eu cada momento escribín aquilo que me apetecía escribir. Bueno, pois é unha certa liberdade. Por que puden gozar desa liberdade? Pois tamén porque eu procurei ser coherente sempre. E entón a coherencia se demostra no traballo, na creatividade, nas relacións humanas, e eu, se devo ter escritos, pois non sei, se fago contas dos anos que levo escribendo artigos de opinión, pois para que teña escrito 4 ou 5.000 artigos de opinión non estou dicindo ninguna falsedade.
pero eu a veces, de pronto, por cualquier circunstancia, aparece por aí un artigo, desempolvo o artigo e o leo e sigo estando de acordo con el. Ben. Si eu estou de acordo con un artigo que escribí hai 20 anos, vamos, no pensamento do artigo e tal, porque eu procuro que os artigos non sexan simplemente circunstanciais, sino que procuran ter algo de carne, non? Quere decir con isto que non é que sea monotemático, ni que sea unha persona que non cambie de ideas. Si, eu cambiado moitas ideas, eu transformei o meu pensamento, pero o que Bueno, porque estás vivo. Claro, o que procurei sempre ser coherente. E con a literatura, pois é así, facendo televisión, facendo radio, e facendo política, aínda que eu nunca estiven na primeira liña da política, sino que estiven na trastienda, que é moito máis complicado que estar na primeira liña. Pois na política tamén eu sempre fui claro co meu pensamento, coa miña ideoloxía e con lo que e sobre todo con unha cuestión, e é que os que nacemos para comunicar, nacemos para servir a sociedade. E eu, dende a miña perspectiva, quero servir a sociedade na que vivo e, sobre todo, hai moitas cosas do mundo que me rodea e me gustaría transformarlas pois, a través da literatura, do xornalismo ou de calquera outro tipo de acción. Hai unhas semanas celebrabas en Compostela a SELIC, que era a semana del libro, do libro de Compostela. Aquí na Praza da Quintana. E abríase a SELIC ca representación, e non que representasen, sino que era unha segunda presentación desta obra de O enigma de Embibicus, que é un clásico de toda unha xeración. E o formato, que non sei de quen foi a idea, non sei se foi de Llerena ou foi dos dous ou da... Foi dos dous. É unha ideaza. O formato da presentación era moi chulo porque xuntaron a lectores que hai 25 anos e tiñan lido este libro, O enigma de Embibicus, e a rapaces que acababan de lelo hoxe en día. Eu pregunteiche ese día se mudara algo o libro neste tempo. Non, mira, o libro non mudou. Hai un pequeno matiz. Explícachesmo, entre unha edición... Entre la primeira e la quinta ou la sexta edición, porque este libro estivo vivo estos 25 anos, non é un libro que se publicara en 25 anos e que desapareceu. Cantos exemplares le van vendido? Dicíasme máis de 100.000. Sí, tamén está na Biblioteca 120, e cando saiu a Biblioteca 120 aquel día vendéronse 44.800, pero luego en edición de librerías e tal, normal, deben estar, según a editorial, ao redor dos 100.000, o sea, máis menos, ¿no? O sea, estamos sobre os 150.000 exemplares. Sí. Claro, isto a xente os números normalmente quedanos como algo abstracto. Imagínense 150.000 persoas xuntas, esas son moita xente. Pois hai 150.000 personas que apostaron por este libro que é un clásico. Dicías eso, que hai un pequeno matiz. Sí, hai un pequeno matiz e tal. E o matiz ven como consecuencia de, claro, a mí este libro fíxome ser peregrino por cientos de institutos. E cando iba por, non sei, si por la tercera ou la cuarta edición, non sei por cuál, editouse en castelán. Bueno, pedíronmelo para editar en castelán. E en ese tempo, pois, eu xa falara con moitos rapaces e todos me puñan un matiz. E era que os pais dos nenos desaparecían e non aparecían ao final. E quedábanse os rapaces dicendo, bueno, había un sentimento de que os pais sucumbiran, e estou facendo un spoiler, como carallo chamades isto agora, sucumbiran na catástrofe que hai no libro, non? E entón, pois mira, unha concesión a la lectura e no final hai ese cambio. Os pais aparecen, non? Van a formar parte da nova vida da Panda que é a protagonista do libro. En castelán fixera esa transformación e entón en galego, cando ia salir esa edición, non me acordo cuál, en esa edición aparece esa historia. Que supón ser autor dun dos clásicos da literatura, clásicos contemporáneos, me refiro? Fai non un sentirse maior? Pois mira, sí, ahora cando se nos ocurriu eso, precisamente al facer a presentación, decimos, oye, a verá, porque foi así, atoparemos a alguén que o leera e que este disposto a vir. Bueno, entón chamamos a algúns amigos e tal, bueno, lo típico, eu leín e tal, pero tería que volverlo a ler, porque nos que queríamos saber que impresión lle quedara cando tiñan 25 anos menos, non? E de pronto, pois a Llerena se lle ocurriu meterlo no Facebook, e, mira, foi unha avalancha de xente de los sitios máis tal que se apuntaban a falar do libro, porque o libro influíra na súa... na súa forma de ver, de ler, que marcan e tal, pero mogollón de xente. Bueno, esa é a responsabilidade, porque
eu de pronto, a mí me ten pasado moitas veces estar filmando unha novela e aparecerme alguén e decirme, no, es que eu leín o Enigma de Mbíbicu cando tiña 12 anos, cando tiña, e xente que te di, como me identifiqué con no sé qué, conto, e tal. Entonces dices, bueno, pues te quedas así un pronto, de pronto miras e ves que o que tes enfrente ten 40 anos e te están dicindo que xe tal, dices, bueno, pues eu xa estou bastante con neftalina, non? Pois agora da man de Galaxia, o Enigma de Mbíbicus, un libro para rapaces a partir de 12 anos. Eu son moi pro, en xeral, de que a literatura do xendía, infantil, adolescente, serve para calquera idade, sí, porque atopas auténticas maravillas. Pois está, a partir de agora, da man de Galaxia, nunha nova edición, cunhas ilustracións de María Lires, sí, fermosísimas. Como sempre, María Lires é unha gran ilustradora. Unha maravilla. Sempre te rodeas de moi boa xente, porque estás nun momento moi de literatura infantil juvenil, non? Sí, sí. E agora sagaches estos tres, así, de golpe. Sí, sí. Sí, bueno, tres, o sea, o ano pasado escribí 12 libros. Escribiches 12 libros. Sí, sí, e publiquei 12 libros entre infantil e juvenil e tal, para campañas escolares. Dice rápido. Sí. Telma Leire y los conejos sabios, un libro precioso que é un auténtico canto de amor á lectura e ás palabras, é toda unha metáfora ao redor das palabras. Da animación á lectura. Da animación á lectura, feito dun xeito moi sutil e moi divertido para os pequenos, porque ao final del xe ser un libro para os máis pequenos. Aquí tedes Onde vai Carlos, como non, un canto a Carlos Casares, a que se dedicaba este ano o Día das Letras. Falaremos despois de cada un deles, con ilustraciones de Antonio Seijas, que tamén é un gran ilustrador. Un gran ilustrador. E Miguel, Una cabrita y un sueño. E este, claro está, dedicado a Miguel Hernández. Que se cumple 75 anos da súa morte este ano. Onde vai Carlos? A mí o que me gustou de Onde vai Carlos é que o que ti fas é coller a Carlos Casares como un destino. Carlos Casares é un destino para o lector. Bueno, para unha rapaza. É unha rapaza que existiu. Existiu, Ana. Existe, vive todavía. Sí. Ana é unha rapaciña que Carlos era filla dunhos amigos e cando era pequena Carlos a sacaba a pasear en Xinzo, non? Entón esta familia marchou a Santander, marchou a Santander e entón Carlos díxolles que... Teñen que ser conscientes que este home escribiu 12 libros o pasado ano, non vai ser consciente de cada un dos detalles de 12 libros. Sí, no, claro. A veces esquézome dos persoas. Pero a xente, claro, pensa que ese mundo no que les sumerxen ti xa deixaches de lado e xa estás traballando noutro mundo. Sí, es más, a veces, bueno, me ten pasado a mellor de coller unha novela miña e lerla, que fai moita gracia os que teño alrededor, porque digo, estaba bien isto, está ben escrito isto e tal, ¿no? Está curioso. Entón, os pais de Ana van a Santander. Van a Santander, e entón Carlos, na Galiña Azul, lle escribe unha carta á nena, a Atalana, escribelle unha carta, bueno, pues recordándole que es galega, que non esquenza, e lle mandándolle o libriño da Galiña Azul. E iso está no inicio da Galiña Azul. Entón, eu que collo a Ana, nena, bueno, de idade indefinida, pero unha nena, que ven a Galicia a buscar a Carlos. E vai percorrendo espazos. Vai correndo os espacios donde en Ourense que nace Carlos, en Xinzo da Limia, en Ourense, o seminario, en fin, los espacios vitales de Carlos. E ela vai buscando a Carlos. E en ese ir buscando a Carlos vai recorrendo toda a literatura infantil e juvenil de Carlos, que é unha literatura moi importante en Galicia, a literatura infantil e juvenil de Carlos, que non se lle dá a importancia, ni se lle coloca, porque claro, Carlos é un monstruo da literatura para adulto. E entón o que ti decías antes, que a veces te encasillan en un determinado espacio e tal. E eu, con Carlos, aparte de ter con el unha débeda personal moi grande, porque foi desas persoas que cando eu cheguei a Galicia, que era un señor extremeño que viña de Madrid e que creía que iba a ser imposible comunicarse, e de pronto coñecín a xente como Carlos Casares, ou como Álvaro Cunqueiro, ou como José María Álvarez Blázquez, ou como Eduardo Blanco Amor, xente que abriume o Laseiro, o Celso Emilio Ferreiro, xente que non só me abriu as portas como comunicador, sino que ademais axudoume e enseñoume a importancia da literatura galega, axudoume a descubrir a literatura galega, a descubrir a historia da literatura galega, a historia do galeguismo,
dunha forma rápida, eficaz e non proselitista. Entón, bueno, inmediatamente identificarme con eles, tanto ideolóxicamente como en el aspecto literario, aprendín deles, e Carlos, pois, foi desas persoas con las que eu tive tertulias inmensas sobre literatura infantil. De feito, desas tertulias con Carlos naceu unha colección en Galaxia, que foi seguramente a primeira colección xa pensada como colección, porque xa publicara As laranxas máis laranxas de todas as laranxas, publicara A Galiña Azul, e coido que se non o publicara estaba a piques de a traducción do Principiño. E aquela colección que se chamou A Tartaruga, unha colección moi simple, moi sencilla, nace como consecuencia das conversas con Carlos. E nesa colección, non me acordo quen era o primeiro autor que está, pero eu creo que son o segundo ou o terceiro, porque son os primeiros libros que saen, non? Bueno, pois eu tiña esa débeda con Carlos e penso que a literatura galega ten esa débeda tamén con Carlos. É dicir, eu en este libro, en Onde vai Carlos, o que tento, e creo que por lo que me dixeron, me lo decía Bragado, me decía, e outros amigos e compañeros así, me decía, coño, conseguiches que de pronto te interese ir a conocer a literatura de Carlos. Pero claro, os rapaces ténselo que pasar ben co libro. Claro, é básico. E eu o que pretendo é que os rapaces o pasen ben co libro, que lean esa historia como unha historia máis e tal, pero procuro que si consigo que os maiores descubran lo que o libro vai significando por los personaxes que aparecen, que vayan, e xa hai algún que me dixo, concho, de pronto fume a buscar los libros de Carlos e tal. Claro. Dixe, bueno, pois quen vai facer o negocio al final vai ser Galaxia. Que se ten os dereitos. Porque ten os dereitos de Carlos Casares, porque vai vender máis libros de Carlos. E eu vou estar absolutamente encantado. Todo que se xa vender libros en Galicia. E sobre todo, poñer en valor la literatura infantil e juvenil de Carlos Casares, que é moi importante. A figura de Miguel Hernández, tamén complicado, non? A chegarlle aos máis pequenos. Estos son libros para rapaces a partir de 7 anos. De 7 anos. Esta historia de Miguel Hernández surge da seguinte xeito. En Jaén, a Diputación de Jaén merca o legado de Miguel Hernández en un momento en el que en Orihuela pues prácticamente desentiéndense de Miguel Hernández, ahora xa non, ahora están subidos al carro, claro. Desentiéndense de Miguel Hernández, no querían saber nada del legado de Miguel Hernández, y en Jaén, por aquello de Andaluces de Jaén, la Diputación de Jaén, que ten un presidente que se chama Paco Reyes, que non ten como de aquí, e é socialista. Paco Reyes é un tío moi listo, moi interesante. Paco Reyes decide, bueno, o propón a la corporación que Andaluces de Jaén, o sea, Cituneros, sí, sexa o himno de Jaén. Entón, proclaman o himno de Jaén, Cituneros e tal, e, bueno, pues es un éxito arrollador, porque todo o mundo ha cantado alguna vez a Cituneros e tal. E logo, además, de Jaén tamén é Rafael, que tamén o canta, en fin, Sabina, o sea, en fin, un mogollón de xente que se suma a esa corriente. E él, pues, toma la decisión de mercar o legado de Miguel Hernández a la familia e crear un museo de Miguel Hernández. E isto ven aí. Entonces, eu entérome desa noticia, eu son un apasionado da poesía de Miguel Hernández, creo que de memoria non me la sé, porque eu de memoria non me aprendo nada, ni la matrícula do meu coche, ni me preguntes o meu teléfono. Se me ocurre propoñerlle facer unha semana escolar de Miguel Hernández. E me dixo, bueno, pues, a ver como te la montas. Y escribo este libriño, Miguel, una cabrita y un sueño, y la sorpresa es que en esa campaña participan 36.000 rapaces. Mi madriña. O sea que o libro este chega a 36.000 rapaces. Bueno, pues es tal el éxito que luego hay una segunda semana escolar con Miguel Hernández y yo levo escritos sobre Miguel Hernández 6 libros escribín xa para rapaces de Miguel Hernández, 6 o 7. Sí, sí, bueno. Por aí anda. Todo que se llama máis de un xa me parece... Sí, bueno, pues tal. Entonces, ¿qué pasa? Bueno, pues, ainda que parece mentira, si ti colles un persoaxe del calado de Miguel Hernández, con la biografía que ten Miguel Hernández e con la importancia que ten, pues sí se pueden crear moitas historias alrededor de Miguel Hernández, porque aquí lo que hai é literatura. Esto non é unha biografía. Non é unha biografía. Non é unha biografía. Aquí é unha forma de mostrar a Miguel Hernández contada, pero no contando naceu como no, ahí es un rollo, es una organización poética
de la vida de Miguel Hernández, de aspectos de la vida de Miguel Hernández Cotasi, porque, por exemplo, o que escribín para a campaña deste ano, pois es realmente las historias de amor de Miguel Hernández. Ajá. Entón, bueno, cada ano vamos Vai creando, mudando un e pouquinho. para os máis pequenos, para os que non saben ler, tamén creamos libros. E temos tamén este Telma, Leire e los conejos sabios que, insisto, é un libro maravilloso, pero maravilloso que escribiu o señor Perozo con ilustraciones de Vicky Vicky Berre, que é a mesma que tamén fixo as ilustracións do de Miguel Hernández. É unha historia moi sinxela, moi accesible, dúas irmás, uns conexos, uns libros, e a partir de aí toda a fantasía do mundo é amor, eso, a palabra, a fantasía, a creatividade. Paga moito a pena calquera dos libros do señor Perozo. Telma e Leire existen. Tamén existen. Telma e Leire son as fillas de unha amiga miña, Sí. que un día me conta que Telma é unha gran lectora E a outra ten os e Leire non quere ler e solo se dedica a coleccionar Coellos de peluche. Entón dixen, bueno, hai que escribir algo para que Leire sexa tan boa lectora como Telma. Por eso é un libro de animación á lectura. Mirad unha cousa, imos facer un parón. E a volta imos a falar de moitas máis cousas co señor Perozo. De moitas máis cousas, sobre todo dunha que a min contoume unha vez esta historia que lle vou preguntar despois e vos aseguro que vos vai chamar moitísimo atención. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español. Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. 3 libros, 3 novidades, pero 2 delas non son novidades, pero compensa cunha absoluta novidade. Aí intentaches buscarlle algo. Tentei, pero foi un desastre, un absoluto desastre. Penso que moita unión aí non atopaches. Non, hoxe hai 3 libros que pagan moito a pena e que xa é suficiente unión. Literatura... E realmente sí que son novidades todo. Dicir, sí, pero... hai 2 que non estaban publicados antes nesta lingua. Nin este. Nesta lingua. Nin o do medio. En galego. En no. castelán, sí. En castelán, sí, guidas pero por... en galego... Como é un clásico... Bueno, que imos explicarlo todo, que se non poñémonos aquí que parece que estamos facendo María máis ou algún tipo de acertixo. Comezamos co que é unha estrea absoluta de moitas cousas. Pois El vapor de tu aliento, unha estrea da autora, que é Nieves Villán, unha rapaza de Oviedo, pero que vive en Santiago e que publica a súa primeira obra, un libriño con ilustracións de Antón Sobral, e pocho deixar seguir a ti. E que tamén supón o debut, aparte do debut de Nieves Villán como autora de poesía, nunha poesía moi doada de... Di aquí, por exemplo, doada a entender un dos poemas que aparecen neste libro, El vapor de tu aliento, di: normalmente estoy triste y o enamorada. Disney me llamaría princesa de las aguas. Son poemas moi sinxelos, moi fáciles de entender, e supón tamén, aparte do debut de Nieves Millán, o debut deste novo selo que se chama Tulipa Editora, e como a súa impulsora di, Tulipa Editora nace como un berce creativo, como esas paraxes montañosas das que eran orixinarias estas prezadas flores no continente asiático, refírese aos tulipáns. El vapor de tu aliento, unha nova voz no mundo da poesía que se chama Nieves Villán, neste primeiro libro con ilustracións de Antón Sobral, un pintor absolutamente recoñecido, e todo isto sirve para o debut deste novo selo que se chama Tulipa Editora. Vou facer unha puntualización. Dixeches unha nova voz na poesía, de momento na poesía. Na poesía, polo agora na poesía. Se a primeira obra, o mellor máis adiante, igual nos sorprende con outra cousa, É que ten certos textos que está máis preto... Por eso digo, é que algúns están máis preto casi de narrativa que de poesía, pero bueno, considérase... Por eso, de entrada, sí. Pódese considerar un libro de poesía, pero tes toda a razón. Digo porque a primeira obra, o mellor a segunda sorprende, non sei, adicase á narrativa ou... Pode ser poesía, pode ser narrativa, como... Quen sabe de alguén tan novo, porque esta rapaza naceu no 91, quen sabe o que lle queda por quedar e por escribir. Pero polo de agora, xa este primeiro libro, El vapor de tu aliento, de Nieves Millán. E agora vemos un clásico, o clásico que deu comezo a todo. Sí, é certo, porque foi dos que sí estaba pensando onde viña. Bueno, comezamos Michael Ende, Jim Botón e Lucas o maquinista,
Supoño que o do clásico que do comeza todo dilo porque das primeiras obras que publicou Michael É a Ende, que primeira que creo di, non? recordar que foi no 1960. Claro, que aquí di, Sí. comezou a escribir Sí, para por rapaces de casualidade, casualidade, encargáronlle un libro ilustrado e un texto ilustrado, O texto para un libro ilustrado, perdón. E aí foi, aí o resultado foi Jim deixouse Button levar, e Lucas, o maquinista, que acadou un gran éxito na publicación. O No sea, este é o primeiro, 1960, sí. e que estamos a De falar Michael. do autor de Momo E a e Historia Interminable. Por eso dicimos... Entre outras moitas cousas, pero esos son os máis coñecidos delos. Claro, por os eso máis dicimos famosos, que isto sí, sí. foi o que deu lugar A seguinte... a todo o todo resto. o resto. Bueno, pois neste caso falamos dunha illa moi pequena que se chama Limmerman. Pois non o sei. Sí, Limmerland. Lammerland. Lammerland. Bueno, salía eu. Bueno, pois ali a illa é moi pequena, E hai moita xente. hai demasiada xente po pequena Claro, que é. sí. Pero un dos que... Eu xa un dos que- teria migrado, Eu xa, onde hai moita xente... Porque son nada, son dúas montañas, unha un pouco máis alta, unha un pouco máis baixa e pouco máis. E todo Despois está a xente. Ai, non, quita que agobio. Un dos habitantes é Lucas, que é o maquinista, da que non se entende moi ben, pregúntanlle que para que quere unha locomotora nunha illa tan Nunha pequena. illa tan pequena, Pero claro, el di efectivamente. que se son maquinista necesita unha locomotora, Totalmente de sexa acordo do con tamaño Lucas. que sexa a illa. E logo aparece Jim Botón, que chega ali pois nun barco correo, metido dentro dunha caixa, que non se sabe moi ben onde. A cuestión é que se fan amigos e a partir de aí pois van a Marchan. correr unha chea de aventuras e acabarán descubrindo tamén de onde ven realmente Jim Botón. Jim Botón. Pois Jim Botón e Lucas, o maquinista de Michael Ende, que era o autor, dicíamos, de Momo e Historia Interminable, pois aparece en galego da man de Sushi Books, como di aquí, un gran clásico sobre a amizade, o valor, o respecto e a igualdade, cheo de fantasía e humor. E agora un libro tan bonito. Voume quedar con este, pero creo que se che gusta máis coñer. Pero tan bonito, tan bonito, tan bonito. Xa levamos tempo falando da colección Gatos de Lata de Sal, que son unha serie de publicacións que normalmente son traducións, moitos deles, e que xiran ao redor dos gatos, pero nin os formatos, nin os autores son comuns, cada un é do seu pai e da súa nai. Pois este, o E que este Gatiño cando tío Nocturno, colleches, mirache as ilustracións e dixeches que era precioso. Eu che sempre que non é só preciosa a ilustración, é que o texto tamén é... maravilloso, non o seguinte. Estaba buscando unha ilustración, por exemplo, esta, mirade. Mirade que auténtica maravilla. O sea, son unha... Pois así todas, Ni siquiera Esta- dixemos o título daste conta. O Gatiño Nocturno chamase. Gatiño Nocturno. Pero vos E a podedes autora vir. escribiu o texto, fixo as ilustracións e compuxo unha peza de música que se titula así, O Gatiño O Nocturno. Gatiño Nocturno, pero se non vides e dicides queremos o libro das ilustracións bonitas do gato. Ese, bueno, de gatos hai É varias. complicado. Sí. Pois Sonja Danowski conta a historia dun rapaz que decide ser moi bo rapaz e Vai ao centro de acollida de animais, van a facer un sorteo para conseguir cartos para medicinas e máis para alimentos, non? Para os animais do centro. Entón, el decide donar todos os seus peluches para que os sorteen esa tómbola e sacar cartos, non? pero a vida vai dar moitas voltas Sí. e vai ser o nacemento dunha maravillosa, bonita, increíble historia de amizade. E claro, non pode deixar de ensinarvos isto. Unha cousa bonita non, o seguinte, O Gatiño Nocturno de Sonja Danowski, editado por Latas de Sal na súa colección, Lata de Sal na súa colección. Iba a decir Gatos. Iba a decir que moitas veces traemos libros de ilustración e eu digo, bueno, pois gústame, non me gusta, máis menos, a ti hai algúns que che gustan moitísimo. Creo que hoxe coincidimos os dous En que tanto a ilustración como o texto é é unha auténtica, o fantástico. texto é unha maravilla e a ilustración é outra maravilla, co cal esta rapaza, Sonja Danowski, tamén pagan moito a pena seguirlle a pista. Pois o que decíamos, Un libro tan maravilloso que é música, que é música. claro, dio aquí detrás, e é música porque ten unha partitura que compuxo tamén esta rapaza sobre, que se chama tamén O Gatiño Nocturno. Pois de Sonja Danowski, O Gatiño Nocturno, nesa colección insistimos que está dedicado ao mundo dos gatos de Lata de Sal,
un clásico de sempre de Michael Ende, Jim Button e Lucas o Maquinista, un clásico sobre o valor da amizade, o respecto e a igualdade, cheo de fantasía e de humor, e o debut de dúas pezas. Unha autora, que é Nieves Villán, en El vapor de tu aliento, con ilustracións de Antón Sobral, e o debut dunha editora, Tulipa Editora, que quere ser un berce creativo. Pois desexámosles que tamén teñan moita sorte. Tanto falamos hoxe, non? Sí, pero hoxe gustouche, Moito, moito. Este son ya que? Danowski. Encantoume. Ata Ata vindeira semana. Pois o máis importante para ter unha boa calidade de cabelo é facerlle un bo tratamento adecuado según que tipo sexa, non? Se tes un pelo moi fino, pois moi quebradizo, pois podemos poñer unha base de proteínas que vai xenial, ou senón se é un pelo que é moi seco, sobre todo para a hora da praia e eso que moi seco, que costa peinar e eso, pois a base de aminoácidos, un tratamento moi completo que deixa o pelo super ben. Isto podes facelo, con unha vez que o fagas valo notar moitísimo, pero o ideal é seguir un mantemento. Pois podese facer, como é totalmente orgánico, natural, podelo facer as veces, cantas máis veces o fagas, mellor vas ter o cabelo. Unha vez a semana, cada 15 días, según o caso e a necesidade de cada un. A veces tamén facemos co mesmo tratamento, pois uns cócteles, e dependendo, pois non todo, algún cabelo falle falta todo, entón facemos algún tipo de cóctel, e o que consiste é facemos como un lavado intensivo dese cabelo, desintoxicando ben, despois aplicamos o que é o aminoácido, as proteínas, ou un cóctel das dúas cousas, e despois iso actívase coa calor. E unha vez que está unha media horiña na calor, máis ou menos, deixase enfriar ben, aclárase, aparte é un tratamento super rápido e moi efectivo. Hoxe no programa contamos ca presenza de... Nunca sei como é, Xosé Antón Perozo, Xosé Antonio Perozo. Sí, porque Antón e Antonio non son el mismo santo. Non? Non, San Antón é San Antón Abad. Claro, e San Antonio... E San Antonio de Padua. De Padua. Efectivamente. Pois Xosé Antonio Perozo, que está hoxe aquí presentándonos pois a nova edición nas mans de Galaxia, en galego, de O enigma de Imbibicus, que é un clásico da literatura infantil, xuvenil. Mais ben, é 3 novos títulos para os máis pequenos, pero que sempre digo que o ben entendido como público familiar sería o deste tipo de lectura que vale para calquera. Telma Leire y los conejos sabios, un libro de animación a lectura. Miguel, una cabrita y un sueño, un libro sobre la figura de Miguel Hernández. Y unha débeda que, según, como decía o señor Perozo, tiña con que fora seu amigo Carlos Casares, de reivindicar a parte da literatura infantil do autor homenaxeado este ano Días Letras Galegas en este Onde vai Carlos, con ilustracións de Antonio Seijas. Feito xa isto, deixámoslo así de lado, e outro día puxeron na tele unha película que a mí me gusta moito, que xa vin varias veces, e máis cando a poñen, sempre procuro volver vela, que é El sétimo día, de Carlos Saura. E vostede fixera hai anos, El sétimo día é unha película que fala sobre o crime, o atroz crime de Porto Rico. De Porto Rico, sí. Un crime que no sé, un día paralizou este país e todo o mundo, os izquierdos chamábanse, non? Los izquierdos e los cabanillas. E vostede fixe un ensaio sobre... No, hizo unha novela. Unha novela. A mí me parecía que era unha novela, efectivamente, sobre no que vostede tiña unha teoría, que a mí foi como me chamou a atención, por eso te pregunto hoxe, e porque me contaches nunha ocasión, sobre os astros, como influenciaron, non? Aquela historia, sí. Mira, los cabanillas e los izquierdos eran dúas familias enfrontadas ali en Puerto Rico, que é unha pedanía de Castuera. Estas son dos familias que viñan enfrentándose dende
o século XIX prácticamente. Entón, a mí por que me chama a atención a historia? Bueno, pois eu xa teño contado a historia e creo que foi o que te contei a ti. Eu viña... Pasa que a mí me encontrás má maquillaxe, por eso che preguntei, claro. Eu viña de Londres a Madrid, que traballaba en Madrid, e non sei, en el Times, non sei que periódico que collera no avión, pois aparece un suelto de que asesinadas 9 persoas en... 17 persoas en Puerto Rico, tal, e, coño, Puerto Rico está ali perto da miña vila, de Llerena, está a 40 kilómetros, e teño 1000 veces pasado por ali, e está al lado de Villanueva de la Serena, que é onde se desarrolla el alcalde de Zalamea, de Calderón de la Barca, e pensei que era, por lo que decía la noticia, un crimen pasional. Entón, aquel fin de semana en Madrid, eu collo a Paco López Barça, que somos, que aquel momento tamén traballábamos xuntos, e dicimos, vámonos a Puerto Rico e de camino vamos a Llerena a ver a familia, a los amigos e tal, a ver que pasou ali. Porque, non sei por qué chamoume la historia. Entón, bueno, que pues un crimen, 17 víctimas, bueno, un rollo de familia, sei que non hai nada e tal. Vámonos a comer a Monterrubio, que é o pobo que está aí, que está ao lado, e en Monterrubio estamos comendo nestes bares, que medio restaurantes, medio bares e tal, no que a xente chega e xéntanse en mesas largas que caben 2, 4, 6, 8, o que queba. E xéntase ao noso lado un señor que resulta ser o director da Caixa de Aforro, ou do non sei que banco, donde tiñan os cartos os izquierdos. Entón, este hombre nos conta un pouco todo el follón de la familia. E, bueno, pues... la España profunda, que es lo primero que piensa, pero no. Entonces preguntamos dónde vivían, y dice, vivían tal, y vamos a la calle donde viven, y ahí es donde salta la chispa, porque vivían en el número 26 de la rúa. Digo, 26, 2 y 6 son 8. Coño, el número da catarsis. O sea, porque los tipos vivían no número da catarsis. Alguna influencia pitagórica podía haber sobre el crimen, pero inmediatamente sáltame que son 17 víctimas, 7 y 1, 8. Coño, esto va complicándose. O crimen se desarrolla en el día que se desarrolla, que es en o mes de agosto, que tamén é o 8, todo o día do crimen suma 8. Entón, empezo a pensar que algo pasa aí en torno. Entón, collo o teléfono, chamo a unha astróloga amiga e lle digo, faime unha carta astral de Puerto Rico en este domingo, dende as 4 ou as 5 da tarde hasta a hora que sucede o crimen, que todo el follón empeza ás 20 horas, que tamén son as 8. Entón, faime a carta astral e, sorprendentemente, todos os astros van movéndose e acaban en la casa de Saturno, que es la casa número 8 del... E te construís a novela alrededor de todo Eu iso. construo a novela pensando que es un drama, o sea, un drama griego, o sea, es decir, claro. É unha cuestión na que os dioses e tal, pero claro, antes de escribir a novela, que eso é, digamos, unha intuición para contar algo tal, pues empezó a facer la investigación, e a medida que vou facendo la investigación, resulta que el primer suceso con el cual los se enfrentan está marcado por el número 8. Todo vaise marcando polo número 8 ou polo número 4. E, bueno, falo co instructor da causa, lle conto esta historia, imagínate, o instructor que era el juez de Castuera, el tipo me dice, bueno, el tolo de turno e tal. Entonces, pero o tipo, bueno, me fai relativamente caso, porque, bueno, este tipo que está por aquí investigando, preguntando e tal, e contando que a xente lle conta historias do século pasado, isto era no século XX, do século XIX, e tal, e o tipo faime algo de caso. E, bueno, explica algunas cosas e tal. Eu, con la carta astral, pues determino cuál es la ruta, porque los hermanos izquierdos salen de Monterrubio, salen, que hai 3 kilómetros ou 4, non? Salen ás 4 da tarde, pero non chegan hasta Puerto Rico hasta las 8 da noite ou das 9 da noite, que é cando a xente empieza a salir á rúa a tomar el fresco, e é cando salen en medio da rúa a matar a toda a xente, non? E que fixeron estos señores en todo ese tiempo? De la última vez que los vieron, que tomaron café antes de marchar, dixeron que iban a cazar no sé qué, perdice, e iban con las cananas, los cartuchos, las escopetas, y entón la carta astral determina una ruta de camino que es la que se presupone que tal. Entonces, eu escribo la historia
intuitivamente, en base a la carta astral, salida de Puerto Rico, vanse a Zalamea, hai unha fiesta, recorren a festa, durmen en un olivar e meriendan e aparecen e matan. Entón, eso, pura ficción. Pura ficción. Cuando le mando el texto al juez para que me diga qué le parece y que toda esa historia, el tipo me llama. ¿De dónde sacas? ¿Dónde? ¿Quién te contó? Estaba estudiando el caso. ¿Quién te ha contado que estos señores hicieron este recorrido? Digo, no, eso forma parte de la fantasía y tal, no sé cuánto. O tipo se pone a investigar na feira de tal, encontra testigos de que estuvieron na feira, encontra testigos de que chegaron ali e que fixeron realmente ese percorrido e que vieron o coche parado ao lado dun olivar, que seguramente estaban en el olivar merendando. O sea que, y todo eso dice, bueno, ¿qué había en el tinglado? Y el tipo tal. Entonces, cuando el juez, cuando termine el caso, me llama y me dice, mira, es que si esto es cierto, si esto pudiéramos calibrarlo como justicia, estos asesinos son tan víctimas como los asesinados. Es decir, son víctimas de un destino. Son víctimas de una predeterminación. O a lo mejor esa predeterminación está ahí porque ellos se movieron así. Claro. Vaya a saber, es que después de leer esto no puedo condenarlos. O sea, bueno, hay pedazos de mortos, sí, pero entiende, ¿no? Sí, ¿cómo se llama novela? A novela cuando se publicó en, ¿cómo se llama esta editorial? Bueno, la primera vez que se publicó se llamaba A Furia del Carnero. Eso, por trabajo La Furia del Carnero. La Furia del Carnero, y cuando se publicó en Planeta se llamaba O Crimen de Puerto Rico. O Crimen de Puerto Rico era moito máis... Sí, porque Planeta dice, no, porque Crimen de Puerto Rico, porque además coincidió con la película de Saura. Sí. Es decir, la historia da película de Saura é que, según dixo él, en Radio Nacional, en un debate que tivemos os dous, según dixo él, que unha das cousas que chamara a atención para escribir a miña novela, para facer a película, foi a miña novela. Pero logo non se basou en ela, sino que lle encargou a historia a Ray Lóriga, e Ray Lóriga fixo unha historia de España profunda. Totalmente, sí, a película é unha historia de España profunda con uns magníficos actores, eso sí. E tal. Victoria Abril está magnífica, José Luis... Bueno, hai un reparto fantástico. Señor Perozo, pois ao final isto é como vostede, comezamos a falar de libros de nenos e acabamos falando da España profunda, e o mellor é que pode falar de todo iso e con coñecemento de causa, dá gusto. Hoxe a excusa era vir presentar 4 novos traballos deses, cantos dixos? 12 libros que escribiu o ano pasado. Sí, 12. E así, e tan feliz. Un placer. Bueno, un placer é meu. Entón, cantos levas este ano? Este ano agora levo... 5 ou 6. 5 ou 6? Imos así pola metade? Sí, no, este ano, obrigatoriamente, bueno, vamos a ver, hai que explicar ao público que hai libros que son álbumes ilustrados e hai libros que son de 100 e pico de páxinas, es decir, pero eu podo escribir un libro destos en unha tarde e un libro de 100 e pico de páxinas lo podo escribir unha semana. E tamén un libro destos se che pode atragantar e estar unha semana dando voltas. Dándolle voltas, sí, pero normalmente non se me atraganto, porque cando me siento a escribir xa vou, hombre, pode correxir. Corrixo moito, Antes de ir a imprenta, o mellor está moi correxido e toda esa historia. Pero este ano teño que facer, en principio, 12 libros, porque son 12 campañas que temos de escolares. Moitísimas grazas. A ti, Carlos. Xa saben, O Enigma de Envívicus, un clásico que volve da man de Galaxia, e 3 historias para os máis pequenos ou para quen lle teña moito amor á lectura, como é Este onde vai Carlos, que é outro xeito de achegarse á figura de Carlos Casares, sobre todo a súa parte máis de autor e infantil, Miguel, Una cabrita e un sueño, unha outra obra acerca da figura de Miguel Hernández, e para que os máis pequenos saiban o maravilloso que é ler Telma Leire e Los conejos sabios. Nos marchamos, isto foi Santiago Sí, continúan ca programación de Correo Televisión. Sexan moi felices.